Deixa, que os pesos fortes xa chos levo eu. Pero... Despois da súa recente visita a Vila do Asma, este venres 5 de agosto, a compañía Lucecus Teatro regresará á zona, concretamente ao Saviñao, para representar a verdadeira historia do poeta Manuel de Paderna. Será ás 8 da tarde no auditorio de Escairón, impulsada polo programa Cultura sobre Rodas, que promove este verán a Deputación de Lugo, en este caso a través do Círculo Saviñao. A partir de textos de Manuel María, a compañía luguesa construiu unha viaxe polas historias que lle acontecen a Manuel de Paderna, un home poeta, barbeiro e alguacil. Lembren mañá venres en Escairón ás 8 da tarde. Eu son Reino Unido e teño este nome tan raro, este falar tan raro, porque os meus pais, Lois e Ana, colleron un avión e acabaron en Luisiana. Aquilo era como a terra dos meus pais, a terra chá, porque aquilo tamén é todo chá. O que pasa é que eles non chaman así, chaman de